Máis emocional, no? Do cuidado e do apoio. Coa entrada do novo ano acompáñanse as novas actividades impulsadas pola Asociación de Familiares de Enfermos de Alzhéimer de Chantada. O colectivo ten en marcha catro obradoiros diarios dirixidos aos seus usuarios. Desta maneira, Fachantada incrementa o seu volume de actividade con respecto ao pasado ano. Os obradoiros desenvólvense dende as 10 da mañá no telecentro de Chantada, tres actividades en horario matutino e unha pola tarde. Pero ademais do programa dirixido ás persoas dependentes, a asociación está a divulgar estes días unha iniciativa novidosa. Será un taller para respiro de cuidadores de familiares de enfermos dependientes, no de Alzheimer, de cualquier enfermedad dependiente. Es decir, que cualquier cuidador que tenga a su cargo un enfermo dependiente de cualquier tipo de enfermedad, que sepa que nosotros haremos un taller de respiro de duración de una hora y media un día a la semana y estará dirigido por un equipo de cuatro personas. O equipo está composto por un terapeuta ocupacional, un fisioterapeuta, un psicólogo e un traballador social. Ademais destes profesionais, o grupo de traballo da asociación complétase con dous auxiliares clínicos. A pesar de que os obradoiros fóra da casa son un dos eixos de acción da asociación, dende fai ano e medio a Fachantada puxo en funcionamento o seu propio servizo de axuda a domicilio, que se mantén e complementa a súa actividade. Ayuda a domicilio no solo para enfermos de Alzheimer, para cualquier enfermo dependiente. O sea, que toda la comarca sepa que la Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer de Chantada ofrece un servicio a domicilio para cualquier enfermo dependiente, es decir, cualquier persona que esté en su casa y que no pueda salir, nosotros hacemos todos los servicios, o sea, desde levantarlo, ayudarlo a duchar, darle la comida, prepararle la comida, lavar la ropa, acompañarlo a la clínica, acompañarlo, en fin, todo, incluso a comprar. O simplemente de acompañamiento si los familiares necesitan hacer otras actividades. Pues eso también lo seguimos haciendo. Pese a que o ámbito de traballo potencial que ten a Fachantada é toda a comunidade autónoma, na práctica o seu traballo diríxese a toda a comarca chantadina, pero tamén están en condicións de levar a súa actividade ás comarcas limítrofes na medida do posible. Por distintas causas, detrás das que pode estar a crise nos servizos sociais prestados dende as administracións públicas, ano a ano crece a demanda de todo este tipo de servizos prestados dende as entidades asociativas. Es curioso porque, a pesar de estar nosotros en los medios de comunicación desde hace años, o sea, en los medios de la zona, hay muchísima gente que no nos conoce y eso es increíble, y que luego se sorprenden cuando por pura casualidad se enteran de que tenemos este servicio a domicilio, los servicios en talleres y cualquier tipo de asesoramiento, eso sí, para enfermos dependientes y específicamente para Alzheimer. A Fachantada puxo en marcha o servicio a domicilio non sen dificultades, pero progresivamente vai incrementando a súa capacidade de traballo neste ámbito. A difusión e o boca a boca van facendo que pouco a pouco os familiares de persoas dependentes se dirixan a Chantada na procura de apoio. Actualmente a entidade conta con arredor de 40 usuarios, entre os obradoiros e o servizo a domicilio. Funciona muy bien la parte de fisioterapia y el trabajo de la vida diaria, es decir, ayudar a levantarse, a ver, ponerles la medicación, eso está muy bien. Yo creo que es una ayuda importante en una comarca tan envejecida como la nuestra. A presidenta sostén que se traballa con cotas moi asequibles e destaca que para asistir aos obradoiros é preciso ser usuario ou socio da entidade. No caso da axuda a domicilio, os custes son os mínimos estipulados pola administración e serven para cubrir os gastos. Si no, no lo podemos mantener. Pero bueno, sigue siendo unas cuotas muy asequibles y luego la gente que económicamente demuestra con su jubilación y con su declaración de renta que no tiene medios para costear la ayuda a domicilio, es gratuita o proporcional a la cuantía de los ingresos que ellos tengan. Afachamantada organiza os obradoiros dende o ano 2007, pero funciona como asociación xa dende o 2002.